Os traballadores de Ence conseguiron hoxe parar a actividade da fábrica de Pontevedra na primeira xornada de folga convocada polo Comité de Empresa. O cadro de persoal demanda melloras nas instalacións e nas condicións laborais, así como un incremento do número de traballadores. Tras o éxito desta primeira convocatoria, non desbotan repetir o paro se non se atenden as súas demandas. Que tal, saúdos? A Policía Local de Poio está en pé de guerra contra o goberno local. Denuncian que levan dende o mes de maio sen cobrar as horas extra e creen que se trata dunha medida de presión do alcalde Ángel Moldes despois de que se negaran a cubrir eventos nocturnos pola falta de axentes. Aseguran que polo tamaño do concello o cadro de persoal do corpo debería contar con 23 policías, pero son a día de hoxe só 7. Acusan o goberno local de acoso e discriminación e non desbotan recorrer aos tribunais. A sucesión de temporais nas últimas semanas tivo tamén consecuencias negativas sobre os bancos marisqueiros. En Noia, o mar arrastrou ata a praia de Testal unha gran cantidade de ameixa e berberechos. Os mariscadores retiraron esta mañá o marisco para volver sementalo nas autorizacións da confraría. As primeiras escolas inclusivas de emprego do Salnés van situarse en Meis e Ribadumia. Os dous municipios únense a un proxecto impulsado por Acción contra a Fame para formar a persoas desempregadas ou en situación de vulnerabilidade. As persoas que queiran participar recibirán formación en sectores con alta demanda na zona, con prácticas en empresas. Vilagarcía volve a apostalo todo a concertos de primeiro nivel en tempada baixa. O Concello presentou esta mañá unha nova edición do ciclo Achégate ao Salón. Este ano o cartel está protagonizado por Quique González e Toni Brunet, Tulsa e Escuchando Elefantes. Todos eles ofrecerán concertos en formato íntimo no Salón García en horario matutino, sempre ás 12:30 en domingo. E Ribeira entregou este mediodía as bolsas aos 20 deportistas non profesionais da localidade para que poidan seguir desenvolvendo a súa actividade. Todos eles son deportistas de alto nivel que compiten habitualmente a nivel autonómico, nacional e tamén internacional. Vémolo todo de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Os traballadores da fábrica de Ence en Pontevedra conseguiron hoxe parar a actividade da pasteira na primeira xornada de folga convocada polo Comité de Empresa. O cadro de persoal demanda melloras nas instalacións e nas condicións laborais, así como un incremento do número de traballadores. Tras o éxito desta primeira convocatoria, non desbotan repetir o paro se non se atenden as súas demandas. Así as cousas, volveron tender a man á dirección da empresa para negociar. Todo o cadro de persoal da fábrica de Ence en Lourizán secundou a xornada de folga convocada pro día de hoxe polo Comité de Empresa, un paro que transcorreu sen incidentes. A xornada de folga consideramos que foi un éxito, houve un seguimento total por parte da plantilla directa, tamén, ainda que non tiñan folga convocada, un respaldo total das empresas auxiliares nos piquetes de folga e na entrada de fábrica, non entrou ningún tipo de personal máis que o que se acordou por servicios mínimos por seguridade e medio ambiente, e sen ningún tipo de incidente nin conflicto, salvo polos que provocaron ou intentaron provocar os directivos da empresa, provocando os traballadores no piquete informativo ou vulnerando a normativa de seguridade entrando a escondidas pola salida de emerxencia da autovía. Os traballadores conseguiron parar totalmente a actividade da factoría para facer valer as súas reivindicacións. Piden máis investimentos, máis seguridade e un incremento de persoal. Calculan que na actualidade precisarían dunhas 10 novas incorporacións, así como o paso de varios traballadores fixos discontinuos a indefinidos. A fábrica leva moitos anos polo risco de peche externo, chámalle político, chámalle interés empresarial, polo que sexa, pero levamos moitos anos con unha inversión mínima simplemente para que siga en marcha. E as instalacións teñen os seus anos, teñen unhas deficiencias, cada vez hai máis averías e incidentes, e evidentemente fai falta inversión en calquera empresa, máis nunha destas características como a industria química, para manter todo en condicións de seguridade e de operación. A pesares da folga de hoxe, o Comité de Empresa asegura que non tivo ningunha comunicación
por parte da dirección da factoría. Acusan a ENCE de falta de diálogo. Non temos ningún tipo de comunicación por parte da empresa, non vemos ningún tipo de vontade de solucionar o conflicto e, de feito, o que vemos son as prácticas que incluso poderíamos considerar de mala fe ou, como mínimo, de pouca vontade de negociación. O cadro de persoal mantén a mantendida para retomar as conversas. Así as cousas, a vindeira semana teñen previsto convocar os traballadores a unha nova asemblea para decidir a folla de ruta a seguir. A Policía Local de Poio está en pé de guerra contra o goberno local. Denuncian que levan dende o mes de xaneiro sen cobrar as horas extra e creen que se trata dunha medida de presión do alcalde Ángel Moldes despois de que se negaran a cubrir eventos nocturnos pola falta de axentes. Aseguran que polo tamaño do concello o cadro de persoal do corpo debería contar con 23 policías, pero que a día de hoxe son só 7. Acusan o goberno local de acoso e discriminación e non desbotan recorrer os tribunais. A Policía Local de Poio leva dende o mes de maio sen cobrar as horas extra que lles debe o concello. Creen que se trata dunha medida de presión do alcalde Ángel Moldes despois de que se negaran a cubrir eventos nocturnos. A nosotros se nos pidió que trabajáramos en eventos nocturnos, se vinieron haciendo hasta que el nivel de trabajo superaba la capacidad que tenían los agentes para poder resolverlos. En esa reunión, cuando se le manifestó que no se iban a hacer más eventos, el alcalde textualmente nos amenazó diciendo ateneros a las consecuencias. Entendemos que esa amenaza, de ahí vienen pues los actos que están tomando en contra de la policía local. O problema de base é a falta de persoal. Aseguran que polo tamaño do municipio deberían ser 23 axentes. Actualmente son 7 para cubrir as quendas de mañá e de tarde, xa que os servizos nocturnos serán voluntarios. Defenden que as baixas de 3 compañeiros dificultan o cumprimento do cuadrante de quendas, polo que dende hai 3 meses hai días que é inviable cubrir o da tarde por cuestións de seguridade dos axentes. Este gobierno lo que se tiene que enterar es que con 7 policías no se puede dar cobertura 365 días al año de 8 de la mañana a 10 de la noche. Su pretensión era la de que quedáramos algún policía solo. Cuando dice que va a mejorar el servicio de la ciudadanía, no sé qué entiende con que un policía solo va a mejorar el servicio de la ciudadanía, porque indudablemente no lo mejoraría e además atentaría contra la seguridad e la efectividad del servicio. Tampouco gusta aos axentes o intento do goberno local de mudar o cuadrante, pasando de traballar 7 días e librar outros 7 a facer quendas de 3 días de traballo e 2 de libranza. E denuncian que este cambio se lles tería que ter comunicado antes do 15 de decembro de 2024. Esto es un evidente trato de acoso y discriminación a los funcionarios de la Policía Local de Poio y estamos valorando la posibilidad de emprender acciones legales en contra de la corporación, tanto por un posible delito de prevaricación, por una resolución de un impago de unas horas extras que se demoran ya desde hace 8 meses, y por el trato discriminatorio y de acoso que estamos sufriendo. Creen que cos seus comunicados o goberno municipal tan só busca o descrédito da Policía Local, pero aseguran que manteñen a mantendida na procura dunha solución. Bueno, mentres os axentes acusan o goberno local de Poio de falta de diálogo, de acoso e de discriminación, dende o executivo de Ángel Moldes aseguran que unha cousa é dialogar e outra ben diferente é aceptar as chantaxes e imposicións do corpo. En nota de prensa defenden que o diálogo foi continuado dende a súa toma de posesión. Así as cousas insisten en que o actual cadrante con 7 días de traballo e 7 de descanso non funciona dende o momento no que hai 5 axentes en horario de mañá e se pechan as dependencias pola tarde. En canto ás horas extra, o goberno de Moldes asegura que xa se pagaron as xustificadas e que as que están pendentes de aboar son as que se fixeron, din, sen estar autorizadas polas concellerías de persoal ou de seguridade cidadá. Defenden que se están a revisar para comprobar se son correctas. No comunicado, o goberno de Poio deféndese de outras acusacións dos axentes como as referidas a que no 2024 non puideron realizar os recoñecementos médicos. Din que foi así porque a Policía Local negouse a facilitar as quendas anuais dos axentes para fixar as citas en días nos que lles toque traballar. É desestimado o recurso presentado por un auxiliar de Policía Local contra o Concello de Ribeira por un despido nulo, acoso laboral e presuntas irregularidades no procedemento de adxudicación de prazas. O xulgado do Social número 2 de Santiago considera que non houbo trato discriminatorio e interromperse o chamamento dun traballador fixo discontinuo nas mesmas condicións co resto dos auxiliares, cumprindo coa normativa. O tribunal tampouco aprecia a vulneración dos dereitos fundamentais, tal e como alegaba o demandante, nin situación de acoso
acoso, persecución ou represalias laborais por parte do empregador. O fallo non é firme, polo que cabe recurso ante o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. A sucesión de temporais nas últimas semanas tivo tamén consecuencias negativas sobre os bancos marisqueiros. En Noia, o mar arrastrou ata a praia de Testal gran cantidade de ameixa e berberecho. Os mariscadores retiraron esta mañá o marisco para volver sementalo nas autorizacións da confraría. Tras varias campañas malas por mor da escasa produtividade, os mariscadores de Noia viron con impotencia como a sucesión de borrascas dos últimos días puxo en risco a actividade futura. A forza do mar arrastrou ata a praia de Testal unha gran cantidade de marisco, especialmente cría. Despois das campañas que tuvemos hasta ahora, como para non estar. Sí, estamos sin traballar e levamos casi un mes, e ainda temos un mes máis de paro. E despois veremos, porque por aí non había moita cantidad, pero agora aquí neste, aquí, sí, concentrouse aquí máis, viñamos de volta para aquí pensando que xa íbamos marchar e agora encontramos aquí todo aquí, sí. É todo cría de berberechiño e cría, bueno, japónica algunha, pero o berberecho é o que máis sufre porque tamén é un pouquiño máis débil e a japónica aguanta un pouquiño máis. E a que está, pois está máis viva. E berberecho tamén ainda hai vivo, pero claro, está veu moito xunto. Está todo cuncha e está todo, foi moito oleaje, moito mar de fondo e traxo todo, vamos. E volveu-no a levar, que de feito había máis onte do que hai hoxe. Pero onte non podemos vir, entón, viñemos hoxe. O berberecho e a ameixa retirado hoxe de Testal volverá a sementarse nos bancos coa esperanza de que fixe ben na área e acade tamaño comercial de cara á próxima campaña. E, bueno, intentamos quitar un pouquiño do que está medianamente vivo, porque tamén está moi tocado, moi mal tempo, moito oleaje, e leva xa 2 ou 3 días aquí e o marisco necesita enterrarse. Pero, bueno, está moi tocado, Pero, bueno, que vala, pois mira, polo menos quítalo daqui, e lévano ao mar. Aínda que o exceso de auga doce derivado das chuvias e do baleirado da presa do Tambre matou moito marisco, aínda se observa bastante cría viva, polo que dende a directiva do Pósito son optimistas. Estes días de chuvias botáronos moito marisco fora, mas a parte tamén nos influen as presas do Tambre que abren as comportas cando é baixa mar, cousa que non deberían de facer. E nada, esta é a consecuencia toda destes días de chuvia e todo eso. Traballo ben vedes, quitáronse xa moitos barreños, moitos containers e nada, agora isto volvese a resembrar, a ver se agarra e quedan nos bancos e non ven para a terra outra vez. Esperemos que agora estes días de algo de tregua o mal tempo e que nos axude un pouquiño, que a verdade é que o necesitamos tamén. E o Executivo rianxeiro vai impulsar a posta en marcha dun Consello Municipal do Mar. A proposta pretende aglutinar a todos os axentes implicados coa fin de abordar a grave situación que atravesa o sector. A preocupante situación que padece o sector pesqueiro e marisqueiro en xeral en toda a ría, pero en particular no municipio, cunha caída importante da produtividade e tamén dos ingresos, foi a principal razón que levou o Executivo de Julián Bustelo a impulsar a posta en marcha dun Consello Municipal do Mar. Aínda en fase inicial, a idea pasa por crear un órgano con cabida a todos os axentes implicados na defensa do sector no municipio e establecer así un foro de debate e participación no que abordar a situación que se está vivindo. O que se trata de sentarnos todos nunha mesma ente, nun mesmo foro para abordar esta situación que realmente é dramática, que é unha situación que están sufrindo ducias de familias aquí no noso Consello que viven directa ou indirectamente do mar e que ademais supón ou pode supoñer tamén a medio e longo plazo pois unha situación socioeconómica no termo municipal delicada, porque ademais estamos vendo que ano tras ano pois os permisos de marisqueo van baixando, o que denota que o mar ou dedicarse ao mar, pois para moitos xa non é a primeira opción, como era noutro tempo, porque non garante pois, uns ingresos suficientes para levar a cabo un proxecto de vida, non? Entón, isto
pode ter unhas repercusións importantes para un municipio como o noso, que ten no mar un sector productivo fundamental. Dende o Concello sinalan que é o momento de deixar de lado calquera diferenza para traballar conxuntamente na defensa dun sector productivo fundamental para a localidade. Cambiamos de asunto. Benegado Barbanza amosa o seu apoio á mobilización que está a realizar o sector do taxi na comarca polos problemas das pólizas abusivas de seguros que lles pretenden cobrar as compañías aseguradoras. Dende a formación nacionalista din que xa rexistraron iniciativas para que o goberno central tome as medidas necesarias que garantan ao sector do taxi pólizas de seguro xustas. O aumento desproporcionado e injustificado que se está a producir neste tipo de seguros debe ser atendido pola Dirección Xeral de Seguros, evitar que as aseguradoras leven a cabo este tipo de prácticas. A Organización Nacionalista defende atallar este problema no sector do taxi e impedir que esta situación comprometa económicamente a milleiros de profesionais, poñendo en risco a súa viabilidade futura. Noia destinará preto de 260.000 euros do pos da Deputación a gasto corrente. O resto dos fondos destinaránse a outros proxectos como a Factoría da Mocidade na Chaínza e varias obras relacionadas coa accesibilidade e dotación de servizos básicos. Noia destinará máis de 250.000 euros dos 725.000 que lle corresponden no posto da Deputación a gasto corrente. No que se refire a investimentos, o principal irá destinado á reforma dun dos edificios da Chaínza, que servirá como espazo multiusos para a mocidade. O inmoble estará conectado co futuro centro de día, polo que poderán compartir algunhas dependencias, así como instalacións e servizos. A rehabilitación do almacén da antigua fábrica de curtidos da Chaínza como centro multiusos para a creatividade artística e de cultura destinada á mocidade. Ese é un edificio que comparte instalación co edificio contiguo onde está prevista a construción dun centro de día. Hai unha serie de instalacións que serían adicadas á mocidade e hai unha serie de instalacións que serían adicadas ao centro de día. Dado que o Concello xa ten conquerido unha subvención por parte do Grupo de Acción Local Pesqueira de 200.000 euros que xa está concedida e que xa se podría iniciar a licitación unha vez que se completa a cuantía para levar a cabo a rehabilitación dese edificio, pois a proposta que se fai ao Pleno é adicar 281.000 euros a esa rehabilitación. A proposta do Executivo, na que se tiveron en conta tamén achegas outros grupos como BNG, inclúe diversas actuacións como a ampliación do saneamento na zona do Usoño a Toxeira ou melloras de accesibilidade e pavimentación en Valbargos, a Barquiña ou a Rúa Galicia co empedrado da Beira Rúa fronte ao casino. Plantéxase unha mellora na pavimentación en varias vías públicas do Concello no lugar de Valbargos ou Feal. Paralelamente, plantéxase a renovación do tramo da Beira Rúa na Rúa Galicia, dos números 2 ao 12, co empedrado da zona frontal do casino, do edificio do casino, e esa zona que está todavía en loseta, tendo en conta que as dúas rúas que confluyen aí están empedradas, pois o lóxico é completar ese empedrado e mellorar ese aspecto limítrofe co casco histórico de Noia. E para ello está previsto un investimento de 48.380 euros. No plan complementario propóñense melloras na rúa de Pontevedra coa renovación do Firme, así como nas rúas Brasil e Lorenzo de Armada no barrio de San Lázaro. A área sanitaria de Pontevedra e o Salnés xestionou no 2024 a doazón de 9 órganos e 2 córneas. Vémolo despois da publicidade. Aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas. A área sanitaria de Pontevedra e o Salnés xestionou no 2024 a doazón de 9 órganos e 2 córneas, todos procedentes de 3 doadores dun total de 5 potenciais. Destacan dende a xerencia que tan só se deu unha negativa familiar. Ademais, o Hospital Montecelo ten en marcha un novo protocolo de doazón tras unha morte circulatoria coñecida como doazón en asistolia controlada, que creen que incrementará o número de doadores. Esta mesma tarde realizouse a primeira desas doazóns.
A Oficina de Coordinación de Transplantes da Área Sanitaria de Pontevedra e o Salnés xestionou no 2024 a doazón de 9 órganos e 2 córneas. Foron en concreto 2 pulmóns, un fígado e 6 riles, procedentes de 3 doadores reais dun total de 5 potenciais. Pues que son pacientes muy añosos. Y entonces son pacientes que, pues pequeñas hipotensiones, pequeñas hipertensiones hacen que estos pacientes luego, algunos de estos órganos sean disfuncionales. Y luego la edad, evidentemente, órganos torácicos como el corazón y el pulmón tienen un límite, digamos, entre comillas, de edad que son aproximadamente, decimos, 65 años. Hai que ter en conta que ao redor do 90% dos doantes desta área son maiores de 75 anos. O balance de 2024 revela que tan só se deu unha negativa familiar á doazón de órganos e ningunha contraindicación médica por causas clínicas e metabólicas. Sí tuvimos un éxito al 100% en cuanto a los riñones. Esto nos satisface enormemente porque sabéis que es la lista probablemente de espera más larga que hay, no solo en la comunidad, sino a nivel nacional, que son los pacientes que están dependientes de técnicas de diálisis. Estas doazóns realizáronse en pacientes en morte cerebral, pero dende febreiro do ano pasado o Hospital Montecelo conta cun protocolo para realizar a doazón de órganos tras unha morte circulatoria, coñecida como doazón en asistolia controlada. Se trata de pacientes que se ha decidido por el equipo médico que le atiende que continuar con los cuidados de soporte vital no procede por mal pronóstico. Entonces, se habla con las familias y se les explica que lo que vamos a hacer es la donación en una historia controlada en quirófano a una hora determinada, que será el momento en que se suspendan las medidas de tratamiento de soporte vital. Y esos pacientes inmediatamente tienen una parada cardíaca. Os doadores son principalmente pacientes con dano cerebral catastrófico, enfermidades neurodegenerativas, cardíacas ou respiratorias en fase terminal. Esta tarde realizouse a primeira destas doazóns en asistolia controlada cun doador varón de 72 anos. Creemos que al haber incorporado esta técnica podremos en los próximos meses o años incrementar el número de donantes y el número de estaciones de órganos. No 2024 foron localizados 5 doadores potenciais en asistolia controlada, pero finalmente as doazóns non se levaron a cabo. No que levamos de 2025 xa se detectaron 3 candidatos, incluído o realizado esta tarde. Os outros 2 foron desbotados por contraindicacións médicas. As primeiras escolas inclusivas de emprego do Salnés van situarse en Meis e Ribadumia. Os dous municipios únense a un proxecto impulsado por Acción contra a Fame para formar a persoas desempregadas ou en situación de vulnerabilidade. As persoas que queiran participar recibirán formación en sectores con alta demanda na zona, con prácticas en empresas. O proxecto arranca xa neste mes de febreiro co obxectivo de cubrir 60 vacantes. Este é o momento no que a alcaldesa de Meis e o de Ribadumia unen as súas sinaturas nun acordo de colaboración de ambos municipios e a Fundación Acción contra a Fame. A través del, os dous concellos acollerán as primeiras escolas inclusivas de emprego do Salnés. Están destinadas a persoas desempregadas ou en situación de vulnerabilidade. Son 2 itinerarios que se van a hacer de inclusión sociolaboral, que van a incluir también formación técnica, en el caso de Ribadumia con el itinerario de comercio y de supermercado y en el caso de Meis en logística y distribución. Y son obviamente gratuitos. Decidiron escoller estes dous sectores, logística e distribución e comercio e supermercado, porque explican teñen unha alta demanda na zona. Aquí previamente se fixo un traballo de prospección, se detectou onde hai necesidade de formación e así se encamiñaron estes itinerarios formativos. Para un concello como Meis, un concello rural, e tamén con un índice tamén de xente que está desempregada e tamén xente que está vulnerable, é moi importante esta formación, indicar se caso, que creo que non se dixo, que está pensado para persoas entre 17 e 67 anos, o sea, xente que este en idade laboral, van a ter prioridade, o colectivo que este en risco de exclusión social. Tanto os veciños de Ribadumia como os de Meis poden apuntarse en calquera destes dous itinerarios. Se quedan prazas libres, calquera outra persoa da zona tamén se pode anotar ata completar as 60 prazas dispoñibles. Coa vosa axuda, podemos dar precisamente aproximadamente a unhas 60 persoas que se poidan formar e que de alguma maneira poidan optar precisamente a eses postos de traballo que son tan necesarios para ese movimento económico nas familias, non? Por lo tanto,
dende o Concello de Ribadumia felicitarvos por este traballo, e tamén ao Concello de Meis, porque que poidamos dous concellos de alguma maneira tratar de unir as nosas forzas en materia social para conseguir estes obxectivos, eu creo que é imprescindible. Ademais, a Acción contra a Fame explica que a través destes programas quere promover hábitos de vida saudable co fomento da saúde física e mental. De feito, o programa inclúe a opción dun bono ximnasio nos dous concellos. Son aspectos que incorporamos, de manera que intentamos trasladar e incorporar todo lo que son hábitos de vida saludable dentro de los programas, y algo que al principio fue como percibido como de algo un poco pintoresco, al margen de que es algo que se basa, ¿no?, en un estudio que se hizo con diferentes universidades, etcétera, sí que es cierto que ha ido calando y que es algo que realmente se valora bastante en estos momentos, ¿no? As escolas arrancarán xa neste vindeiro mes de febreiro con carácter semipresencial. En Meis será nas instalacións do Mercado de Gando en Ribadumia, na Casa da Cultura. Son totalmente de balde, financiados a través do Fondo Social Europeo e a Xunta. E falando de cuestións sociais, o presidente da Mancomunidade do Salnés avanza que a semana que ven haberá novidades sobre a futura residencia de anciáns que se quere implantar na comarca. Polo de agora, Só Sanxenxo tería dado un paso adiante, amosando a súa boa vontade de poñer a disposición do organismo comarcal terreos para que unha empresa construa e explote o xeriátrico. David Castro di que o proxecto ten que seguir avanzando porque se trata dun servizo moi necesario. É unha idea, un proxecto que entendemos que é necesario nesta comarca, sobre todo ese número de plazas que tanto falamos, e polo tanto eu creo que na próxima semana podemos ter precisamente un pouco máis de noticias ou máis avance naqueles concellos tamén que de alguma maneira poden estar interesados neses terreos que son necesarios para levar a cabo esta inversión tan importante, non? Ao longo da próxima semana eu creo que xa pode haber algunhas noticias sobre o avance desas negociacións tamén, e sobre todo os concellos tamén que de alguma maneira poden estar interesados. Xa vimos tido unha reunión cos distintos alcaldes. E a Deputación da Coruña acaba de publicar no Boletín Oficial a concesión provisional do programa de limpeza de praias para este 2025. Destinará a este fin uns 900.000 euros repartidos entre os 40 municipios costeiros da provincia. A través desta liña de axudas, a Deputación pretende apoiar os concellos no sostemento dos gastos derivados da contratación do persoal dirixidos á limpeza de praias durante a tempada estival, que vai do 1 de abril ao 31 de outubro. Tamén se financia a compra de bens destinados a esta actividade, como a adquisición de vestiario, produtos de limpeza ou combustible. Na comarca do Barbanza vai beneficiar a un total de 8 concellos, entre os do Barbanza e de Muros e Noia, con achegas que van dende os preto de 31.000 euros de Porto do Son, o que máis recibe, os 7.000 de Outes, que é o que menos. Dende o organismo provincial salientan que o programa, que se convoca cada ano, supón unha axuda fundamental para que os municipios poidan ter este servizo, contribuindo á contratación de máis de 300 persoas durante a tempada de verán. Vilagarcía volve a apostalo todo a concertos de primeiro nivel en tempada baixa. O Concello presentou esta mañá unha nova edición do ciclo Achégate ao Salón. Este ano o cartel está protagonizado por Quique González e Toni Brunet, Tulsa e Escuchando Elefantes. Todos eles ofrecerán concertos en formato íntimo no Salón García en horario matutino, sempre os domingos ás 12:30 da mañá. O primeiro deles será o día 16 de febreiro da man de Quique González e Toni Brunet. Tulsa estará en Vilagarcía o 23 de marzo e Escuchando Elefantes achegarase o 6 de abril. O goberno local pon en valor este ciclo musical como un reclamo máis para atraer visitantes á cidade nesas fins de semana. A venda dos abonos para o ciclo completo comezou este mércores e prolongarase ata o 10 de febreiro. O prezo para adultos é de 25 euros, 15 para menores ou persoas desempregadas. A partir do 11 de febreiro poderánse mercar as entradas individuais. Neste caso, a 12 euros para o público adulto e a 6 para menores ou desempregados. Non é o normal ou non é o que soe ser corrente pois escoitar este tipo de grupos ás 12:30 da mañán en un espacio tan
tan recollidiño como é o Salón García. Normalmente todos estes grupos son noutro formato, noutros horarios, pero queríamos saírnos o Concelleira de Cultura sempre fai propostas que se queren sair do que é habitual e conseguiu sorprendernos con este achégate ao Salón, que xa é unha tradición na nosa cidade. Seguimos na mesma línea, a verdad que ten unha línea bastante marcada de programación este ciclo e bueno, funciona moi ben. Esperemos que tamén neste ano os abonos que van a estar á venta dende hoxe mesmo, o 30 de xaneiro ou desde febreiro, pois hai que estar atentos porque van a estar pouquiños días. Son 25 euros máis os gastos de xestión para os 3 días de concerto, e os menores de 16 anos e desempregados terán un abono por 15 euros. Ribeira entregou este mediodía as bolsas aos 20 deportistas non profesionais da localidade para que poidan seguir desenvolvendo a súa actividade. Todos eles son deportistas de alto nivel que compiten a nivel galego, nacional e mesmo internacional. O Salón de Plenos foi o lugar escollido este mediodía para a celebración da recepción simbólica aos 20 deportistas non profesionais da localidade, os que o Concello lle outorgou unha bolsa individual para que poidan seguir desenvolvendo a súa actividade deportiva. Todos eles son deportistas de alto nivel, que compiten habitualmente a nivel autonómico, nacional e incluso internacional. As achegas a cada un deles vai dende os 300 aos 1000 euros. Dende o Concello destacaron a importancia destas axudas, que ascenden a un total duns 14.000 euros, coas que pretende apoiar a estes mozos deportistas para que poidan seguir desenvolvendo a súa actividade deportiva ao longo de todo o ano. Sabemos que facer deporte de elite pois implica un investimento importante non só de tempo, senón tamén de recursos materiais, tanto deles como das súas propias familias, que moitas veces se teñen que desplazar a outros sitios de toda a península ou a nivel internacional para facer esas competicións. E dentro do Concello, pois un ano máis queremos facer esta recepción simbólica a estes deportistas que foron becados polo Concello, unhas axudas que ascenden a 14.000 euros, e dende a administración local pois imos seguir investindo. Poder así axudar a todas as os rapaces, homes e mulleres pois que están competindo tanto a nivel autonómico, estatal e tamén a nivel internacional. Entón, dentro do Concello pois queremos apoiar a todas as persoas que dentro do clube pois compiten individualmente. Pois así rematamos, a información segue en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. De contado, aquí en Canal Rías Baixas, o programa Orixe e Calidade centrado no sector vitivinícola. Graciñas, como sempre, por estaren aí.